Bouzas é un barrio con identidade propia que ata 1904 era un municipio totalmente independente de Vigo. Bouzas naceu do mar. O traballo, o lecer e o folgar construíronse arredor del. E, como non, á beira do mar érguese a igrexa parroquial de San Miguel de Bouzas. A relixiosidade foi sempre un factor importante para os habitantes de Bouzas que, debido ao ser riscoso traballo como mariñeiros, acudían á igrexa a miúdo para pedirlle aos santos que os protexeran nas súas perigosas incursións no océano. Hoxe en día, a igrexa segue sendo un espazo importante para os boucenses, pero a relixiosidade no barrio non é a mesma que hai 100 anos. Para coñecer ben como é a relación hoxe en día entre os habitantes de Bouzas e a súa igrexa, creemos que é importante falar un pouquiño sobre a historia deste edificio sacro. No século XVI, a poboación da vila de Bouzas comeza a medrar exponencialmente. Os residentes estaban cansos de ter que camiñar ata a igrexa de San Martiño de Colla para asistir aos actos relixiosos, polo que deciden que é necesario construir unha igrexa propia. Así, o capitán Álvaro Correa, que defendera a vila dos ataques de Sir Francis Drake, ordea a construcción da igrexa nunha pequena península ao carón da praia. É por iso que nun dos laterais da igrexa vemos o escudo da familia Correa. A parroquia foi catedral provisional durante a epidemia da peste do século XVI, cando o cabildo de Tui marchou cara a Bouzas fuxindo da enfermidade. Nesta época, os cidadáns boucenses comezaron a crear cofradías, que son agrupacións de poboación que a través dunha serie de normas tratan de manter, coidar e contribuir coa igrexa parroquial. Ademais, tamén se encargan da organización de procesións e festas. As dúas principais cofradías de Bouzas son a do Santísimo Sacramento, que reúne os homes do mar, a da Nosa Señora dos Remedios, da que forman parte os zapateiros, e a do Glorioso San Antonio, composta por clérigos e xente de diñeiro. A cofradía do Santísimo Sacramento é encargada de organizar as festas do Cristo, máis coñecidas actualmente como as festas de Bouzas. Aínda que hoxe en día perderon bastante este carácter relixioso, hai tradicións que levan facéndose dende hai séculos, como por exemplo a procesión do Carme, a de San Pedro, a do Cristo, ou as bandas musicais amenizando a festa na Alameda. A igrexa segue a oficiar misas todos os días e aínda que cada vez a poboación é menos relixiosa, moita xente acude aínda. Hoxe, algúns habitantes de Bouzas compartirán connosco o seu parecer e a súa relación coa igrexa do seu barrio. Sí, é a que máis me gusta ver porque vivimos aquí cerquiña. Entón vimos os domingos porque aparte como está a feira despois sempre vamos a comprar algo. Sí, eu son de Bouzas, pero nunca vou á igrexa. Fun algunha vez a algunha comunión de algunha amiga, pero nada máis. A verdade é que xa non é nos últimos anos, xa fai bastante tempo. Por exemplo, cando fan o coro, que a veces fan un coro moi bonito para cando están facendo as comunións, a mí encántame ver os nenos aquí na iglesia, pero a xente xoven casi non vide xa. A verdade que é unha pena, si notase que estamos a xente maior, aos pouquiños que veñen cos avós, pero despois enseguida deixades de vir con nós. Despois de escoitar as opinións de algúns habitantes de Bouzas, somos capaces de ter unha visión acerca da actualidade relixiosa do barrio. Dende o noso punto de vista, a igrexa parroquial de San Miguel de Bouzas é, ademais dun ben relixioso, un ben cultural e histórico que debemos manter.